Na tarde de onte, unha muller presentou unha denuncia por presunto dobre acoso laboral por parte do alcalde de Barbadás en represalia por ter denunciado unha situación de acoso sexual por parte dun exconcelleiro. O Partido Provincial atendeu a denuncia desta persoa e das súas testemunhas onte pola tarde. A vítima confirmou tamén a denuncia a través do canle contra o acoso do noso partido. Co coñecemento da entrada da denuncia, activamos o protocolo socialista antiacoso, como fixemos a vez anterior, a semana pasada. O Partido Provincial, ao ser o órgano inmediatamente superior afectado, vaise reunir hoxe mesmo para recabar as testemunhas das persoas implicadas e depurar as responsabilidades ata chegar ata o final, como fixemos tamén en Lugo. O partido pediralle que deixe os seus cargos, tanto institucionais como orgánicos. Somos, como saben e como decimos, somos un partido onde o acoso ten tolerancia cero e o único que actúa con rapidez e con contundencia.